¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a este repaso a la actualidad de Ferrol y su comarca que solemos hacer aquí en Espacio Abierto, en Televisión Ferrol. Pues hoy queremos hablar de principalmente la actualidad municipal de Ferrol y lo queremos hacer con uno de los representantes de la oposición, en este caso el portavoz del Bloque Nacionalista Galego en el municipio, Iván Rivas. Muy buenas tardes, señor Rivas, y bienvenido. Hola, buenas tardes. Bueno, vamos a empezar por lo más reciente. Terminaban hace muy pocos días esas fiestas de verano. ¿Qué valoración hace el BNG sobre esos eventos de este año? Ben, nos a valoración que facemos respecto das festas a mesma que levamos facendo ao longo destes anos de mandato do Partido Popular, que va a ser, basicamente se circunscriben a dúas cuestións. Por un lado, evidencian unha visión absolutamente contemplativa da cultura, é dicir, onde a sociedade non participa, senón que únicamente recibe un acto artístico, sexa do tipo que sexa, e en segundo lugar demostran tamén un desprezo absoluto pola produción cultural propia, tanto da propia cidade como do propio país, e ao final o único que se pretende desenvolver mediante todas estas programacións culturais neste tempo de festas son recurrir a xestores ou a elementos vidos de fora que xa non teñen cabida dentro do circuito cultural español e que se trasladan aquí como último recurso para o seu desenvolvemento. Isto despois se traduce no feito de que actuacións que se venden como se foran grandes actuacións artísticas non teñen a demanda nin teñen a presenza de público que nun principio se espera, e o demostra, por exemplo, o concerto que se quixo desenvolver respecto de David Bilbao ou Mónica Naranjo ou o conxunto das festas que, como digo, se desenvolven nesta cidade durante este ano, pero que é o mesmo modelo que se pretendeu implantar desde a chegada do Partido Popular ao mandato desta cidade. Por tanto, el BNG, señor Rivas, propone otro tipo de fiestas, ¿no? Nos, evidentemente, o que estamos a abogar primeiro por un modelo de festas nos que se priorice a cultura propia, se prioricen as expresións artísticas que se desenvolven nesta cidade e en todo o país, e no que as festas debe ser un momento álxido no que poidan expresar o traballo que levan feito durante todo o ano, máis nun sector no que é moi difícil desenvolverse de maneira autónoma e desenvolverse económicamente, e non, ademais, non circunscribirse aqueles actos representativos que poidan ter unha vinculación coa tradición cultural galega ou ferrolá, senón que existen moitas capacidades de expresión artística nesta cidade e no noso país que teñen un recoñecemento internacional e que por parte do goberno municipal actual se excluen totalmente e non hai ningún tipo de vinculación a esas capacidades de expresión artísticas que van desde a música clásica a música máis contemporánea ou ao teatro feito por artistas galegos e galegas, e que, como digo, este goberno municipal parece que para él non existe, ¿no? Bueno, pues queda ahí hecha esa valoración de las fiestas. Cambiamos de asunto y hablamos de otro también de mucha actualidad, señor Rivas, como es esa tasa del saneamiento que se aprobaba en el último pleno, una tasa de la que se lleva hablando mucho y desde luego que no es, digamos, bien vista por todos los grupos, ¿no? Hay discusión y cuestionamientos sobre los criterios que se han utilizado pues para establecer finalmente esa cifra, ¿no?, que daba el gobierno local. Bueno, ¿cómo han seguido ustedes estos acontecimientos? Ben, para nós é evidente que máis aló de cales son os criterios ou os criterios para establecer esa taxa, a taxa é unha das consecuencias de asinar o convenio coa empresa no seu momento Aquanorte, agora Aquaes, dependente do Ministerio de Fomento, pola cal a Administración Estatal non pon un só euro no desenvolvemento da infraestructura de saneamento actual que existe na cidade, nin no seu mantemento, nin na súa posta en funcionamento. Isto xa aparece, a imposición desta taxa aparece xa recollido nese convenio do ano 2012, ante o cal únicamente o Bloque Nacionalista Galego se opuxo
redupuxo dunha maneira radical. Ese convenio do cal agora deriva esta taxa recolle que sexamos os veciños e veciñas desta cidade e do Concello de Narón os que teñamos que asumir o coste da infraestructura que se está a desenvolver e que ademais teñamos que ser os veciños e veciñas desta cidade os que teñamos que asumir o coste da posta en funcionamento, do mantemento e do servizo que se vai a prestar por unha infraestructura declarada de interés xeral desde o ano 1997. Pero o grave, ademais, é que aínda sendo nós os que temos que asumir o coste desta infraestructura, non temos capacidade nin para decidir cal é o modelo que queremos desenvolver nesta cidade. Estou a referir ao feito de que se está a desenvolver un modelo de rede unitaria, non de rede separativa, nin temos capacidade tampouco para mudar ou alterar o trazado do proxecto que desde o Ministerio de Fomento se aplica para o deseño do saneamento desta cidade, e iso ten como consecuencia a ubicación, por exemplo, dos tanques de tormentas que está a levantar tantas discusións dentro dos barrios da cidade, do cal todavía existen algúns que están sin desenvolver, como pode ser o que se ten previsto ubicar no propio barrio da Graña. A taxa de saneamento que se pretende aplicar agora e que triplica o coste do saneamento que estábamos a pagar nesta cidade, o único que está a facer é a demostrar a existencia de un convenio absolutamente perxudicial para os veciños desta cidade e que, ademais, o único que fai é continuar coa liña de subida de impostos e de taxas e de prezos públicos que iniciou este goberno municipal desde a súa chegada o mandato desta cidade, porque o saneamento nesta cidade subiu durante o ano 2013 preto dun 30% e volveu a facer durante este ano 2014. A aplicación desta nova taxa vai a triplicar ese coste, pero que ademais a partir do ano 2016 se volverá a incrementar e seguirá o facendo nos anos seguintes, porque será a partir do ano 2016 cando se empece a introducir nesa taxa de saneamento o concepto derivado da construción dos colectores e dos interceptores xerais do marxe dereita da ría de Ferrol. E todo isto para qué? Para conseguir un saneamento que ademais non é un saneamento integral e que como moito conseguirá que a ría sexa declarada zona B e xa non se ten, por tanto, como obxectivo a súa declaración como zona A, ao mesmo tempo que se construe un acceso ao porto exterior que atravesa a propia ensenada da Malata, que é único que vai a facer é a confinar e a dedicar e a xerar a morte da propia ensenada da Malata, aumentando o seu estado de degradación, evitando que a gran riqueza medioambiental e económica que existe nesta cidade dentro desa contorna se vexa cada vez máis limitado e máis en perigo. Bueno, hablando de esa tasa, señor Rivas, ¿cree que va a repercutir de una manera importante en las familias que tengan que afrontarla o cree que no será, digamos, un coste excesivo, ¿no?, al año? Ben, eu creo que é evidente que unha realidade social e económica como que existe en todo o país, pero da cal esta cidade é un exemplo evidente onde a precarización laboral cada vez é maior, a taxa de emprego é crecente e a taxa de poboación activa, é dicir, as persoas que traballan nesta cidade da cal só traballa unha persoa de cada tres, a imposición de calquer tipo de taxa e o incremento das taxas actuais se repercute dunha maneira absolutamente gravosa sobre a súa economía. Despois, a valoración ou a repercusión que pode ter a nivel persoal sobre cada un de nós pode ser relativa, pero o certo é que esta cidade non pode asumir novas taxas, novos impostos e menos facelo da maneira en que se está a facer, asumindo nós o coste de infraestructuras que teñen un carácter declarado de interese xeral por parte da Administración estatal e para a cal a Administración estatal non pon un só euro. Resulta un pouco chamativo esta cuestión que ao mesmo tempo teñamos que ser nós, os veciños e veciñas desta cidade, os que teñamos que financiar o Estado mediante imposición de taxas, porque nós estamos a pagar e como se reflicte nun propio informe da intervención municipal 700.000 euros únicamente polo feito de xestionar a construción desta infraestructura.
Por tanto, é evidente que calquer tipo de taxa vai repercutir dunha maneira absolutamente gravosa sobre a economía familiar dos veciños e veciñas desta cidade, e máis si supón triplicar o coste do que se está a pagar no momento actual. Bueno, es una cuestión que, como decíamos, pues levantó polémica en el último pleno, un pleno donde también se habló de ese convenio con Protección Civil por valor de 21.000 euros, pero en este caso tenemos dos vías, ¿no?, de análisis, señor Rivas. Por una parte, ese convenio, que es, digamos, algo habitual, y por otra parte, pues ese problema con la seguridad social, ¿no? Que es lo que máis preocupa al BNG en este caso? A nos, o que nos preocupa é a dinámica e o orixe que ten todo isto, non? Isto deriva de unhas decisións por parte do goberno municipal que iban no sentido de precarizar a contratación laboral, de desenvolver unha economía sumerxida mediante a implementación do servizo de socorrismo vinculado ao servizo de protección civil, e agora desas decisións deriva unha débeda que reclama a Seguridade Social ou a Protección Civil, pero a Protección Civil é o propio Concello de Ferrol, de máis de 160.000 euros. Ben, esa é a orixe do problema actual. O que nos preocupa é, en primeiro lugar, que se puxo e se pon en risco a existencia dun servizo como é o de Protección Civil, que é de obrigado cumprimento por este Concello, da cal o responsable último é o propio alcalde da cidade, o ser el o xefe e o responsable directo de Protección Civil, e por outra, que ademais de todo isto, o que se está é a precarizar, como digo, un servizo, como é o servizo de socorrismo, que debería ter un carácter moitísimo máis profesional e máis nunha cidade que conta cuns areais, cunhas praias de tan alta calidade e de tan alta afluencia, non? Bueno, pues seguimos hablando de asuntos importantes para el municipio y cambiando de asunto, hay que hablar de un barrio pues singular sin duda en esta ciudad. Es un barrio histórico como es Ferrol-Bello. Hace ya unos meses se aprobaba inicialmente, ¿no?, ese plan especial para Ferrol-Bello, que no parece que tampoco cuente con un consenso, digamos, adecuado o a lo mejor deseado, ¿no? Ben, nos respecto do plan especial de Ferrol-Bello facemos algunhas valoracións de carácter máis xenérico e que creemos que son as que explican un pouco que é o que se está a facer e cal é a situación actual do barrio, non? En primeiro lugar, decir que é evidente que a situación actual do barrio cada vez está máis agravada e cada vez está máis en perigo de subsistencia, pero está o barrio de Ferrol-Bello como está o conxunto da propia cidade, únicamente que o feito de que o grado de deterioro do barrio de Ferrol-Bello está máis avanzado e é máis evidente que o de outros ámbitos da cidade. En segundo lugar, este proceso, que non é un proceso actual, nin se circunscribe a estes anos, o que sí se está a producir é unha aceleración desta deterioración e desta precariedade da situación na que se atopa tanto a nivel urbanístico como arquitectónico o barrio de Ferrol-Bello, debido a unha política urbanística absolutamente ausente respecto de todas estas problemáticas. O desenvolvemento deste plan especial, tal e como se está a facer por parte deste goberno municipal, non é máis que unha declaración de intencións, un documento baleiro de contido, baleiro de carga orzamentaria e que, por tanto, o único que está a refletir é unha política de carácter absolutamente propagandística. Non se pode exixir aos propietarios particulares dun barrio como o de Ferrol-Bello que desenvolvan
as súas propiedades e que executen proxectos de rehabilitación ou de obra nova neste barrio sin que eso se faga mediante unha política de axudas á rehabilitación e que proporcione ese apoio económico por parte das administracións públicas a estes propietarios e que ademais sexan as administracións públicas aquelas que teñen o número máis importante de propiedades abandonadas no propio barrio. Hai que lembrar que o propio Concello de Ferrol ten nese barrio 8 propiedades que ten absolutamente abandonadas. O último exemplo é a propia casa de Carballo Calero, que desde este goberno municipal xa se renunciou a poder acometer ningún tipo de proxecto sobre esta edificación, pero non é máis que un exemplo. O propio IGUPS ten vivendas e edificios abandonados nese barrio e o propio Ministerio de Defensa e o propio Ministerio de Interior máis do mesmo. Por tanto, o primeiro que debería facer unha administración, e en este caso a administración local, é acometer a rehabilitación ou a posta en servizo das súas propiedades, das propiedades que son propiedade da propia administración local. En segundo lugar, desenvolver unha política de rehabilitación que apoie dunha maneira directa ao desenvolvemento por parte dos particulares das súas propiedades e despois acompañar todo eso dunhas medidas que resolvan o carácter máis xenérico e os problemas máis concretos do barrio. Estou a referir ao feito de que non pode ser que o barrio de Ferrolvello teña nese plan especial unha declaración en favor do transporte público ao mesmo tempo que o propio goberno municipal está a cometer unha reestruturación e unha reducción destes servizos que afecta directamente ao propio barrio de Ferrolvello, que se reduza dunha maneira tan gravosa o número de aparcadoiros ao mesmo tempo que se eliminan servizos de transporte público ou que se aposte por desenvolver unha rede separativa no propio barrio de Ferrolvello cando se está desenvolvendo un saneamento con rede unitaria no conxunto do Concello. Isto que está a evidenciar é que este documento únicamente ten un carácter propagandístico, que non se pretende aplicar ningunha das cuestións que aparecen ali reflectidas e que, por tanto, a dinámica que se pretende manter por parte deste goberno municipal en relación co barrio de Ferrolvello, pero en relación co conxunto dos edificios e do espazo tanto arquitectónico como urbano que existe na cidade, é seguir mantendo unha política de pasividade absoluta fronte a un abandono cada vez máis avanzado das vivendas que existen nesta cidade, fronte a un abandono cada vez máis avanzado do que é o estado urbanístico das rúas e dos espazos públicos que existen nesta cidade e que, como último e como único recurso que se acomete por parte deste goberno municipal, é recurrir á demolición ou derribo de edificios como puido ser a propia fábrica de lápices, pero que no propio barrio de Ferrolvello temos outro exemplo moi concreto, como é a propia casa de Carballo Calero, que o feito de non acometer a súa rehabilitación levou ao punto de ter que recurrir á demolición para poder resolver unha situación que é insostible. Bueno, sin duda un plan, señor Rivas, que va a dar que hablar a pesar de esa aprobación inicial en los próximos meses, ¿no? Antes de terminar, quería preguntarle por una reforma que no solamente puede afectar al Concello de Ferrol, sino a todos los concellos del Estado, ¿no? Como es esa pretensión del Gobierno estatal de que el alcalde elegido en los próximos comicios, el próximo mes de mayo, sea aquel que haya obtenido pues el mayor número de votos, sin dar lugar en muchos casos a coaliciones que en algunos concellos sí que pues se han producido, ¿no? Por ejemplo, entre PSOE y BNG para formar gobierno y así pues evitar que esa lista del Partido Popular ganase las elecciones, ¿no? ¿El BNG cómo ve esta reforma, señor Rivas? Ben, nos consideramos en primer lugar que é evidente que isto o que en primeiro lugar é un retroceso no que no avance democrático, limitar ou considerar que o 40% é maioría, unha concepción das maiorías un pouco particular. Até o de agora o 50% ou 51% é unha maioría. Pensar que o 40%
do voto vai ser considerado agora como a maioría e a representatividade do que a sociedade, é evidente que o único que está a facer é representar algo nas institucións que non se reflexa na propia sociedade. E en segundo lugar, isto o que está a responder é un proceso de recentralización a nivel estatal que o que pretende é consolidar un sistema basado no propio bipartidismo, no que se dé estabilidade desde a propia centralidade do Estado e que a partir desa centralidade do Estado se poidan desenvolver todas aquelas medidas, tanto de carácter económico como de carácter político en relación á estrutura organizativa do Estado, en relación aos problemas que existen con Cataluña, con País Vasco e coa propia Galiza, e que se poidan tomar decisións de maneira absolutamente única por parte da administración estatal, sin ter que recurrir á opinión ou ás consideracións que se poidan facer desde grupos máis minoritarios, como poden ser os nacionalistas dentro desta concepción estatal única, e que, como digo, o obxectivo vai cara á confirmación e á afirmación dunha estrutura estatal cada vez máis centralizada e que poida cometer reformas económicas, por exemplo, como as que se teñen desenvolvido nos últimos anos, e facelo sin que haxa problemas para poder aplicalas, como pode ser tamén reformas da propia Constitución ou reformas de carácter estrutural. Bueno, pues veremos en qué acaba esta reforma, que todavía está pendiente de ser debatida en el Parlamento. Bueno, Iván Rivas, portavoz del BNG en Ferrol, te agradecemos como siempre que hayas estado aquí esta tarde con nosotros. Gracias a vos. Y a ustedes también, gracias por estar ahí. Como siempre, ya saben que este y otros programas los pueden volver a ver en nuestro canal de YouTube. También nos pueden seguir a través de Facebook e incluso en directo a través de esa web tvferrol.es. Nosotros volvemos el próximo día aquí con más protagonistas y más actualidad. Buenas tardes.